A rede viaria provincial destaca pola súa extensión. Temos máis de 4.300 km de carreteras, case os mesmos que ten a xunta en toda Galicia, pero con menos presuposto, claro. Unha rede viaria na que se empregan 5 millóns de euros anuais en conservación e 600.000 nestos planes de roza. Demos prioridade a aquelas zonas turísticas como son os accesos ás playas na costa e as zonas de montaña onde a cantidad de maleza é bastante grande, as carreteras son estreitas e dificultan bastante a circulación. Para desenvolver o plan de Roza e seguindo coa aposta polo emprego, a Deputación contratou a autónomos e pequenas empresas da provincia. Contratamos 25 empresas de autónomos que van a actuar na totalidade dos concellos da provincia. En este momento están a traballar en 25 concellos e esperamos que ao largo do mes de julio e na primeira quincena de agosto pois terminen este desbloce. Os traballos de Roza inicianse no comezo do verán para evitar os incendios e tamén así a forrar custes.